María, nas túas recomendacións nunca faltan Nunca faltan os os contos contos ilustrados. porque me parece moi importante a literatura para rapaces, É non? que é onde empeza todo. Efectivamente. Estamos de acordo? Pois que desde Estamos aquí de vamos acordo. a fomentar a Entón, lectura, sobre todo cos pequenos, cos máis pequenos. pois neste caso traemos a Meniña Furacán e o Meniño Esponxa. Esta obra é o resultado das memorias de infancia e máis da experiencia como pai de dúas fillas do autor, que é Ilan Breman. Entón, realmente ven sendo unha historia na que se xuntan como tres contos pequenos ou tres historias. Primeiro nos conta como naceu e como é a Meniña Furacán. Noutro nos contan a personalidade e como naceu o Meniño Esponxa. E logo o que fai é xuntalos. Realmente o que nos quere contar, ou neste caso, o que quere contar os nenos, é que por moi diferentes que sexamos, normalmente sempre nos podemos complementar. É o bon dos contos, que Ves? sempre teñen aí algo que mostrar aos máis pequenos, que non sobre as diferencias, sobre as desigualdades, E eso. axudan moito, educan. Educan Efectivamente. Bueno, e todo xa vedes que vai complementado con unhas ilustracións moi moi bonitas moi de Lucía Serrano. chulas. Sí, desde logo, gústame o libro, sobre todo por eso, as ilustracións. Bueno, o tema ven moi Mira, ben. e a portada xa é moi É a indicativa, portada, fíxate, a Meniña moitas. Furacán aparece en todos os sitios, en Lo cambio o pobre. Niño Esponxa aparece só nun sitio. Pero Pero bueno, as bueno, pero cousas si poden expon cambiar, si, xa é, che si dixen, no, poden non, e cambiar e ademais as complementarse. esponxas sempre atraen e poden atraer o bon e moitas cousas. Mira, e gústame moito as ilustracións. Sí. Pois hai que lelo. Hai que lelo. Pois xa saben, señores, a Meniña Furacán e o Meniño Esponxa para todos, non só para os pequenos, para todos.